A Confraría de Aguiño resalta a importancia de contar cos novos pantaláns para os mariscadores. O anteproxecto está feito e precisase o visto bo dos organismos para colocalos no mar. Os pescadores e mariscadores de Aguiño levan tempo demandando a colocación de novos pantaláns no seu porto. O patrón maior da confraría local, José Antonio Santamaría, sinala que o anteproxecto xa está feito. E agora o proxecto vai en marcha para poder leválo a outros organismos, como son costas, para así pois darlle o ok para poder facer cousas e intentar que o Porto de Aguiño pois que se vaya un pouquiño máis, que estea un pouquiño máis ordenado e un pouquiño máis como ten que estar calquer porto de traballo e activo. Pantaláns moi demandados para que os profesionais poidan deixar a súa embarcación amarrada en no mar. E a ver, as lanchas o mellor sitio onde están, se se puderan ter na casa, estaban dentro da casa, pero non é a idea. A idea é que a xente foi levando as lanchas, foi a maioría, non todos, pero a maioría foi nas levando para a terra, por o detalle de que había moitos roubos, o porto estaba moi aberto con estar nos fondeos, pero bueno, por iso nós levábamos oito patrón maiores, sempre desde aquí da cofradía sempre solicitamos un pantalán por ese motivo. Non digo que haya días que ao mellor que nós utilicemos tanto, pero sí cara ao fin de semana, sí cara ao mellor a semana ou todos os días cando sea do verán, por o porto que temos, sobre a particularidade que ten o porto, pero que si a idea é de que o pantalán pois faga de que as lanchas non anden de paseo todas as lanchas do porto para estean aparcadas algunhas nas carreteras. Xa que apunta que recibiron avisos por parte do Concello de Ribeira. Pode dar lugar a accidentes, incluso tamén a mobilidade das lanchas pola carretera tampouco é moi boa, non? Que sempre pode haber máis riesgo de accidentes, e bueno, en eso estamos. Nós creemos que, ademais de que cada un é libre de levar a lancha onde queira, estamos seguros de que no momento que poñamos este pantalán que a maioría da xente que o vai a usar prácticamente toda. E se non é así, pois algún o usará pola semana. Pero o máis importante é saber que realmente vai a dar unha seguridade ao porto e máis unha seguridade aos mariñeiros, que iso é o que nos fai falta como calquera outro porto para poder ter as lanchas seguras.